Con sonido. Bo día a todos e a todas. Vamos dar comezo a esta sesión plenaria extraordinaria con motivo da aprobación definitiva do orzamento do Concello de Vilalba mediante resolución da alegación presentada por Comisións Obreiras e a aprobación de dous proxectos de obra. O punto primeiro é precisamente a aprobación definitiva se procede do Orzamento Xeral do Concello para o exercicio 2025. Ben, neste punto, pois saben todos os concelleiros e concelleiras que pois o Pleno, por maioría absoluta, aprobou na sesión plenaria do 30 de xaneiro de 2025 inicialmente o orzamento. Posteriormente, o 4 de febreiro, fíxose a convocatoria da Mesa Xeral de Negociación, do mesmo xeito que se fixo o ano anterior para dar conta aos representantes sindicais. Temos unha alegación ao orzamento presentada polo sindicato Comisións Obreiras, representado por don José Manuel Cebral Varela, en data 18 de febreiro do 2025. Teñen todos este escrito que presentou que, cando menos, pois non está moi ben fundamentado o que pretende alegar. Di que con data 7 de febreiro aparece publicado o orzamento, ten unha notificación de data 4 de febreiro onde se lle convoca a Mesa Xeral de Negociación coa orde do día, negociación, consulta das condicións de implementación dun novo sistema de control horario no Concello e a aprobación inicial do anexo cadro de persoal do orzamento para o ano 2025, rogos e preguntas. De feito, o señor Cebral Varela pois asiste en representación de Comisións Obreiras o día 7 de febreiro á 1 da tarde a esa Mesa Xeral de Negociación e o único que di ao respecto do punto segundo, que o orzamento, é que non están conformes coa celebración posteriormente á aprobación inicial da Mesa Xeral de Negociación. Di tamén nese escrito que unha vez aprobado o orzamento se lle convoca á Mesa Xeral de Negociación. Non é verdade, o orzamento apróbase definitivamente unha vez transcorre o prazo de presentación de alegacións e cando foi convocado a Mesa Xeral de Negociación ni sequera había empezado este prazo de exposición pública. Despois, como teñen todos os concelleiros e concelleiras, o escrito continúa con 1, 2, 3 alegacións. Non sabemos moi ben o que quería facer este sindicato, cales son as alegacións que presenta, e o que pide é que se volva a retrotraer o orzamento ao momento previo á aprobación inicial, volver a convocar a Mesa Xeral de Negociación e volver a pasar todo o plazo de exposición pública. Hai un informe xurídico do secretario do Concello que teñen tamén todos os concelleiros e concelleiras á súa disposición e que analiza pois este escrito presentado por Comisións Obreiras. Di que efectivamente pois os sindicatos pois están legitimados para interpoñer un recurso ao orzamento, como di o artigo 169 da Lei de Facendas Locais,
E o artigo 170 que regula os motivos tasados di que son exclusivamente 3 cando non se axuste a súa elaboración e aprobación aos trámites establecidos na lei, que non é o caso, por omitir o crédito necesario para o cumprimento das obrigacións exixibles á entidade local, que tampouco é o caso, ou por ser de manifesta insuficiencia os ingresos con relación aos gastos orzamentados, que tampouco sería o caso. Di tamén, pois, analiza este informe xurídico do secretario que sobre a negociación colectiva non é axustado á realidade o que afirma o presentante do recurso, xa que a amortización e creación de prazas non son suposto obxecto de negociación, posto que corresponden ás facultades de autoorganización que ten unha administración pública, e respecto ás previsións relativas a incrementos salariais, o único que se contén no orzamento é o incremento previsto no Real Decreto 4/2004 para 2024, por o que se prorrogan determinadas medidas para afrontar as consecuencias económicas e sociais dos conflictos en Ucraína e Oriente Próximo. Por tanto, tanto como o acordo regulador e o convenio remiten aos incrementos previstos na normativa de orzamentos xerais do Estado e demais normativa de aplicación, pois o que argumenta a Comisión Obreiras non ten ningún sentido. Si se celebrou unha mesa negociadora, as previsións sobre incrementos salariais non están suxeitos á mesa xeral de negociación e non se está tampouco modificando o cadro de persoal, senón que obedece a facultades de autoorganización non suxeitas á negociación. Por tanto, o que se propón é desestimar este recurso por falta de fundamento, como se recolle na proposta que teñen todos os concelleiros e concelleiras que ten base neste informe xurídico do secretario. Vamos a abrir un turno de palabras para que os distintos voceiros pois fagan o posicionamento do seu grupo ao respecto. Partido Popular. Sí. Bo día a todas e a todos. Bueno, o noso grupo non imos entrar a facer valoracións respecto a esas alegacións nin aos informes. Sí que, bueno, deixa enriba da mesa que igual aforraríamos estas incidencias pois convocando a mesa de negociación previamente e aforraríamos pois igual todas estas cuestións, non? Agora xa está feito, pero de cara a próximas veces pois creo que non custa nada e podemos aforrar este tipo de cuestións. Con respecto ao punto en sí, o noso voto vai ser a abstención. Vilalba Aberta. Ben, bo día a todas e a todos. Dende o Grupo Municipal de Vilalba Aberta remitímonos ao informe xurídico do secretario. Creemos que é claro, creemos que é concluinte e, por tanto, non procede estimar estas alegacións e si aprobar definitivamente o orzamento xeral do Concello de Vilalba para a anualidade 2025. Bénega. O mesmo que dice o compañero de Vilalba Aberta. Nos remitímonos os informes da Secretaría e vamos a votar a favor. Ben, pois estando suficientemente expostas todas as posicións dos distintos grupos, vamos proceder á votación deste punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois queda aprobada a proposta deste punto. Pasamos ao punto número 2, que é a aprobación se procede do proxecto de obra renovación de pavimentos e mellora da accesibilidade da rúa Benxamín Paz. Neste punto voulle dar a palabra ao concelleiro de Infraestructuras Urbanas, Luís Fernández. Moi bons días a todos. Vamos ver esta obra, trátase da mellora da obra que ven cerca Benxamín Paz. Aquí o que se pretende facer que é unha infraestructura que as aceras están en moi mal estado, incumplen a normativa tanto da accesibilidade e, sobre todo, tamén ali hai unha certa peligrosidade a hora de andar os coches naquela zona. Con isto, un investimento é de 160.000 euros aproximadamente.
se vai facer unha reforma integral da rúa, non vai facer falta tocar para nada o que son as canalizacións de auga, nin os de saneamento, só se vai cambiar o tema de luz, vaise facer beiras rúas no lado que corresponde ao campo de fútbol do Racing, vamos a facer de aceras de 2 metros. Tamén se van ampliar as aceras a 4 metros na zona que vai desde o cruce do ambulatorio hasta o edificio casi que chega a Avenida Tarrachá. Nesa zona vai quedar unha zona de aparcamento onde está o edificio, como así tamén vai quedar unha zona de aparcamento tamén na zona onde está o gimnasio, onde está esa zona como está hasta agora. Con isto tamén se vai mellorar a iluminación, vanse cambiar todas as farolas, se vai poñer unha iluminación nova que vai ser parecida ou igual que a que se vai poñer, que se está poñendo aquí na rúa na Plaza da Constitución. E con isto o que se pretende é facer unha zona moito máis accesible e, por outro lado, tamén se van poñer árboles e bancos. Non figuran os bancos, porque xa os temos aquí no Concello de unha remesa que se compraran. Tamén se van poñer, evidentemente, papeleras, e me parece que o número de árboles son entre 8 e 9, entón, con isto o que intentamos é facer unha melloría importante desa zona que se une tamén a outra que tamén está xa adxudicada de a Rúa Guitiriz. Por lo tanto, é unha obra que entendemos que é totalmente necesaria, que así algúns veciños falando a ven tamén como moi positiva e, sobre todo, que é unha zona moi transitada e que tamén necesitamos espacios para que os nosos maiores e a xente que pode ir ao ambulatorio pois que teña unhas aceras amplias e, sobre todo, xa digo, é unha obra que entendemos que o coste é importante, pero tamén as mellores que vai haber na zona tamén son moi importantes. Partido Popular. Hola, bons días a todos e a todas. Bueno, como ben explicou o concelleiro Luís, entendemos que esta obra está máis que justificada, se co tema da mellora de accesibilidade e mellora tanto do viais como de beiras rúas. Entonces entendemos que, bueno, pola nosa parte o voto vai ser favorable. Viaga Berta. Ben, pouquiño que engadir, non é unha obra necesaria e tamén nos consta moi demandada pola veciñanza da zona, por tanto, como non podía ser de outro xeito, o voto do Grupo Municipal de Vilalba Berta será favorable a este proxecto. BNG. Sí, o noso voto vai ser favorable tamén a esta obra, sí. Ben, pois, dado que os distintos grupos manifestaron o seu apoio a este punto, entendo que procedemos á súa votación. Vamos a votar. Votos a favor. Moi ben, por unanimidade queda aprobado este punto segundo correspondente ao proxecto de obra de renovación de pavimentos e mellora da accesibilidade da Rúa Benxamín Paz. Vamos pasar ao punto terceiro, que a aprobación se procede do proxecto de obra de rexeneración da estrada que une o núcleo de O Castro en Boizán coa parroquia de Gondaís, que é unha actuación tamén moi necesaria e demandada polos veciños. Ten a palabra, neste caso, o concelleiro de Infraestructuras Rurais. Ben, o Goberno de Vilalba somete hoxe á consideración dos grupos con representación aquí na Corporación Municipal un novo proxecto de mellora na nosa rede viaria rural, unha nova proposta de rexeneración completa que se as formacións políticas aquí representadas teñen a ben apoiar, deixará completamente renovado o vial que une, como anteriormente se dixo, no enunciado as parroquias de Gondaísque e Boizán. Estamos a falar dun dos viais en peor estado de todo o termo municipal e, en consecuencia, dunha das obras máis demandadas pola veciñanza de ambas as dúas parroquias. Así, actuarase sobre 1,5 km de vía cun ancho medio moi superior ao de outras vías da contorna, pois chega aos 5 metros totais. En concreto, procederase ao recargo e nivelación das capas base mediante tratamentos semiprofundos nos tramos en peor estado e a pavimentación mediante dobre rega asfáltica en toda a superficie. Ademais, no proxecto que hoxe sometemos a votación inclúese a limpeza de cunetas e tubaxes en toda a vía,
a colocación de novos tubos de drenaxe do tipo D 400 milímetros co fin de aumentar a vida útil do vial e a limpeza de cunetas tamén nun ramal anexo por unha longitude de 200 metros lineais en dirección ao núcleo do Castro. Para financiar esta importante actuación, dende a área de infraestructuras rurais, dispuxemos un orzamento de execución material que ascende á cantidade de 26.200 euros, ao que hai que engadir un 13% de gastos xerais por importe de 3.406 euros e un 6% de beneficio industrial por importe de 1.572 euros, o que suma a cantidade de 31.178 euros. A isto debemos engadirlle o 21% do IBE por importe de 6.547,38 euros, do que resulta un orzamento de execución por contrata, isto é, un custe total da obra de 37.725,38 euros que se financiará na súa totalidade con cargo ao plan único correspondente á presente anualidade 2025. E remato, no que vai de legislatura, o Concello de Vilalba investiu máis de 787.000 euros nas parroquias e para esta anualidade de 2025 están previstos máis de 270.000. Por isto, só por isto, como responsable de obras no rural, pido o apoio dos concelleiros aquí presentes, pois a aprobación deste proxecto redundará, como todos os que trouxemos e traeremos, en beneficio dos veciños e veciñas do noso rural. Mais nada, e moitas grazas. Partido Popular. Moi boas. Bueno, respecto a este punto, tal como explicou o concelleiro Modesto, entendemos que é unha obra moi necesaria porque, bueno, creo que estamos a falar dunha das pistas de case na que peor estado está o Concello de Vilalba, non? Entendemos que estes traballos que se van a facer, sobre todo a limpeza de noiros e tubaxes, son moi importantes para poder alargar a vida útil de tanto das vías. E o que sí que lle pedimos, tal como víamos pedindo en pasados plenos, porque así tamén nos lo trasladan todos os veciños, que se sigan invertindo no resto das parroquias. Temos casos de Román, que se ven de anunciar tamén o arranxo desas pistas que estuvemos nos demandando e que nos demandaron así os veciños, pero tamén non nos temos que esquecer do resto das parroquias, como é o caso de Santa Valla, o seu paso en Trastoi, que tamén está nunha situación pois bastante lamentable, non? Entonces, nada, entendemos que as inversións no casco urbano son moi importantes, pero que non nos podemos esquecer do rural e do resto das parroquias. Mais nada. Partido Socialista. Moi ben, bo día. Gracias, alcaldesa. Nada, en primer lugar, dar como non conformidade ao proxecto de rexeneración da vía en cuestión. Dicir simplemente que non é só o beneficio aos veciños desa zona, sino que cada vez as vías rurais son máis transitadas por innumerables situacións que se dan no rural e que antes non se viñan dando e hai que acomodarse a esa cuestión. Por lo tanto, a mellora continua destas vías, de calquera vía de circulación e de comunicación, debe ser benvida. Non pode ser de outra maneira máis que dar a conformidade e, como dicíamos, desexamos todos ir incrementando estas accións ao resto do Concello, que ten que ser desa maneira. Gracias. Bénega. Ben, pola nosa parte, dar os parabéns ao grupo de goberno por priorizar efectivamente este anaco de vía de comunicación estaba moi mal e que sigan priorizando arranxar aqueles tramos que estén en peores condicións para conseguir ter unhas vías de comunicación como se merece a veciñanza. Vai ser favorable, evidentemente. Ben, pois dado que todos os grupos concordamos na necesidade de levar a cabo este proxecto e tamén pois seguir traballando para poder arranxar o maior número de vías posibles da nosa zona rural, imos proceder a votar este punto terceiro do proxecto de rexeneración de estradas que une o núcleo do Castro en Boizán coa parroquia de Gondaísque. Votos a favor?
Ben, pois aprobamos por unanimidade tamén este punto número 3 da orde do día. Pasamos ao punto número 4, neste caso é unha dación de contas, non temos que votar, xa foi informado favorablemente por a Comisión de Asuntos do Pleno. É un escrito presentado por a Asociación Catro Roldas de Román 2025, no que se comunica que as festas patronais da parroquia de Román pasan a ser organizadas este ano por esta asociación. Isto trae que, nas bases de execución do orzamento para este ano 2025, dentro da relación de asociacións beneficiarias de 1.200 euros para a organización das festas parroquiais na parroquia de Román, contemplábase como beneficiaria a Asociación de Veciños de Román. Este ano, quen vai a organizar a festa non é a Asociación de Veciños de Román, senón esta asociación cultural que foi creada para a organización das festas deste ano 2025. Entón, como xa todos os grupos manifestaron a súa conformidade, o que imos facer é, mediante un decreto da alcaldía, modificar, dar conta desta modificación para que sexa esta asociación a que poda recibir a subvención. E non habendo máis asuntos na orde do día, damos por finalizada esta sesión plenaria. Moitas gracias a todos e bo día.